Between aging and busy lifestyles, many women struggle with maintaining their physical and mental wellness. At Aquavita Concierge Healthcare Services for Women, we can help you revitalize your health and reclaim your life. We start from within by balancing your hormones, allowing your body to achieve and maintain desired weight goals. We also specialize in peptide therapies, regenerative medicine, sexual health, and aesthetics in our state-of-the-art facilities. Feel better, look better, live better. At Aquavita, visit aquavitality.com and begin your journey today. Rama desde Coruña. Eloi desde Coruña. E Noé desde Barcelona. Este é nada original, a ostra dos podcast de, ainda que non teñamos moi claro por qué. Empezamos. Vamos a mellor con este tema. Bueno, a ostra non vai porque nos pretenda comer naide crudos, espero. Porque somos erógenos. Si nos comes crudos, ¿qué? Esto vai a peor. Pero teño un pequeno feedback de esto que igual pode ir medio relacionado, non tardarei moito co de... Espero que non moito. No, pero co de vamos a mellor, que decíamos, ¿no? Que dixen, que me saliu dicir agora. Creo que a Rama a mí xa nos pasara cun amigo que nos escoitara, e a min pasoume con outra amiga que nos empezou a escoitar. E a tendencia desta amiga miña foi empezarnos polo principio. E dixome, pero por que empezaches polo principio? Dice, obvio, por onde se empezan as cousas e esas cousas, ¿no? E isto a Rama a mí xa nos pasou con outra amiga. E para empezar a mí sorpréndeme porque claramente, digamos, un podcast como este que é sin... digamos, si non é unha narrativa nin é lineal de ningunha maneira, non? En absoluto. Extrañame que a xente o primeiro que lle pida ao corpo é empezar polo principio. Vosotros, cando empezades un podcast que é así... Bueno, eu tamén tendo bastante a eso cando o podcast ten poucos capítulos, pero non me vou meter a escoitar agora desde o primeiro This American Life, por exemplo, Pero bueno, sí que o corpo por non sei se por afán de completar ou polo que seña ou por ser ordenado, pero o que me pide cando empezo algo é empezar polo capítulo 1, se están numerados. Se non numerásemos os capítulos e ocultásemos as fechas de alguna forma, poñeríamos máis difícil a xente, pero... A ti non é tamén sale a mesma tendencia? Porque a min para nada. Se escuito un podcast e me gusta, é un podcast relativamente novo que ten poucos capítulos e tal, normalmente sí que é bastante habitual que os intente escutar todos os que haxa. Dentro deso poderos empezar a escutar desde o principio, poderos empezar a escutar para atrás, digamos, desde o primeiro que escuitaches. Un dos últimos que descubrín que me gustou que tal foi Let's Learn Everything, e empecé a escutar hacia atrás, digamos, desde o primeiro que escoitei, fun recollendo capítulo para atrás, porque agora a aplicación de Apple Podcast funciona así. Tes unha opción de que che poña os capítulos non reproducidos, que ao final, pues, si estás descubrindo o podcast, son todos, e ponchos en orden cronolóxica logo hacia atrás. É como un coñazo andar cambiando listas de reproduccións en Apple Podcast, e cada vez é peor, por cierto. Isto é unha cousa que vos quería comentar en algún momento, pero creo que xa é unha cousa que só me influi a min, que son o único que sigo utilizando Apple Podcast habitualmente. Igual non é un tema, pero bueno, que a aplicación de Apple Podcast vai a peor. Eu creo que vai a peor. Xa nos tiñamos queixado dela neste podcast, pero desde aquela fixeron actualizacións e é menos fiable aínda. Unha das cousas que lle siguen funcionando ben é a lista esta de reproducción de, oye, reprodúceme todos os non reproducidos en orden cronolóxica hacia atrás. Entonces eso foi o que fixen con Let's Learn Everything, e o que me encontrei foi que había moitas bromas que non entendía hasta 5 capítulos despois, cando chegaba a orixe da broma. Claro, se o tivese feito ao revés, pues estaría desde o principio ríndome con eles. Houve algunhas veces que decía, pero esta xente de que fala? Foi realmente o único é un podcast, pues, igual, o que dices tú, que non ten unha continuidade
argumental ou non é lineal, o sea, non é cada semana van falando dunha cousa e tal, pero sí que ten problemas internas, desarrollo de personaxes, digamos, ou de creo que o tema de generar unha dinámica entre os presentadores e unha serie de bromas internas e tal, aínda que non se busque, acaba pasando. Entonces, neso, cando leva poucos capítulos, sí que interesa empezar a seguir un orden máis lógico. Un orden de grabación, chamemos. Eu conto vos, pero eu en general, ainda que entendo o que decides, claro, eu creo que nosotros bueno, seguro que facemos moitas veces referencias a cousas que falamos anteriormente entonces, pues un saludo a todos los chilenos, levámoslo facendo bastantes capítulos. Correcto, sí, está claro, ¿no? Pero eu entendo todo eso que decides, pero claro, chega un punto no que casi vexo o noso podcast como un exemplo das cousas que vexo eu cando fago de alguna outra maneira de podcast que non son lineales, ¿no? Xa levamos uns cuantos, porque decimos así, pero xa levamos xa acabamos de editar o capítulo 20, e non son cortos. Además, claramente somos amateur, o cual implica que isto collese práctica a partir de un certo número de esto. E además a temática, por moito que digamos, a temática de several dude stalking, ¿no? Como falamos outras veces, claro, é moi pouco lineal e a min na realidad suele gustarme. Eu o que acabo de facer é facer unha muestra un pouco aleatoria, se me apuras, ¿no? Reviso o catálogo, algunhas cousas que me chamen a atención, doulles a descargar, se vexo que tira ben, pois nalgún momento vou ao principio de todo e recupero e pillo a linealidade, pero sempre a fase de proba nunca empezo desde o principio, a menos que seña algo ou que seña totalmente puramente lineal ou unha historia con continuación, realmente. A verdad. Pero bueno, xa vos digo, estou atopando isto e xa había dous amigos que entre comillas, nos dixeron isto, e direivos que esta rapaza me dixo, bueno, a verdade é que mellora un pouco co tempo. Bueno, pero eso porque se vai entrando na dinámica pero vai collendo os chistes. Que lle gustaba, que é un pouco Creo que nos vai escoitar todo, realmente, polo que me contou. Pero dixo que lle gustaba. Por lo menos dixo que non soportaba, vale? Dixo que non soportaba, non insistas máis. Que dixo, resultoulle moi curioso a parte, aínda que nunca falamos especificamente pero non sei se o cubrimos, se o gravamos especificamente no podcast en moitas ocasións, pero unha cosa que entre nosotros temos falado moito é basicamente as diferencias do galego que utilizamos cada un de nosotros, entre nosotros, que é bastante similar, digamos, o que falamos entre nosotros tres, de alguna maneira, pero parece un tema curioso, pues 70% das nosas conversacións acaban sendo de o galego que se fala a un ou outro lado do masma, unhas diferencias do galego das Pontes co da Mariña, e pa moito que falamos deso, sacámoslo pouco aquí, non? Exacto, ese foi a historia. Sí. Creo que temos sacado pouco, pero ela incluso parecelle un pouco curioso eso, da diferencia de como falamos entre nosotros e a diferencia con como fala, con como é o seu galego, que é, digamos, da zona de Rianxo. Sí, a min chamou a atención no último capítulo que, bueno, non me acordo que estábamos dicindo, pero nun momento tú dices naide e eu digo ninguén, ou ao revés, tú dices ninguén e eu digo naide. Eso xa sería máis raro, que tú dixeses ninguén e dixeses naide lo. No. Eu digo as dúas. Sí. Eu digo as dúas indistintamente, según me cadre o día. Eu digo naide. Eu digo naide, a non ser que... Eu desde logo non digo ninguén. Ninguén. Vale, algún día falaremos desto oficialmente. Algún día podremos falar, o sea, algún día sabemos que tal podemos sacar un tema sobre este tema en específico que algún día que enlacemos ou que o pensemos ou planeemos, podemos traelo aquí se queredes. E ese era o feedback que tiña, ¿no? Que por empezar por aí ou romper o xeo por aí nesta ocasión. Bueno, pois gracias por escoitarnos. Exactamente. Isto escoitaralo no 2025, pero un saludo. Un saludo a todos os rianxeiros, ou como seña que sella o seu
Coño, hombre, está claro, Eloi. Joder. Os de Vilanova de Lorenzana, pues teñen é complicado saber, pero os de Riaxe, joder, ou os do Valadouro, pues non os teño moi claro, pero os de Riaxe... Bueno, eu que sei, igual precisamente quixeron fuxir da canción e hai un purismo do xentilicio, eu que sei. Rama desde Pod Galego. Eloi desde Pod Galego. E Noé desde Pod Galego. Podedes escoitar Nada Original e outros podcasts en galego en podgalego.agora.gal. Agora. Outro tema que vos traigo, se queredes, que o sea, non tiña moito que ver coa edición que estuven facendo do episodio que saquei, pero bueno, xa o pilleino en algún momento, creo que o vin en Reddit, aproveitando que estuven argallando coa edición estes días e tuve un pouco máis de tempo libre. Probei un algoritmo de inteligencia artificial que, por certo, creo que é de OpenAI tamén, e teñeno liberado en GitHub, esas cousas, que é basicamente para facer transcripción ou extraer extraer o texto a partir dun audio. Vale. Sí. Paseillo as nosas grabacións e bueno, se queredes vouvos ler a pinta que ten o que conseguiu o algoritmo con isto, que eu, para empezar, vou vos dicir que creo que estou moi sorprendido co bo funcionamento que ten en galego. Eso foi a parte da sorpresa para min. De feito, a vosotros que estades aí, que me estades vendo, aínda que para os que solo me estades escoitando non poderedes ver, pero bueno, xa poñemos o artículo nas show notes. Vou vos enseñar os datos que teñen de eficiencia, digamos. Os datos que teñen na web realmente falan un pouco, teñen un gráfico aí de eficiencia ou precisión, digamos, ou canto atinan, basicamente, según a linguaxe, vale? E a verdade, eu levei un pouco unha sorpresa porque pensei como que o inglés simplemente por puro entrenamiento sería o mellor, pero o mellor que hai digamos, non sei como é o índice, é un índice que chaman WUR, Word Error Rate, e canto máis baixo, mellor, vale? E basicamente aquí na escala dos idiomas, o mellor é o español, que ten un 3, e o peor é o nepalí, que ten un 47, vale? Neste orden que tuveron. E o inglés está solo de terceiro. Pero non é sobre un rango, ¿no? É unha, digamos, é un valor. Sí, creo que é un valor absoluto. Vale. É un porcentaje realmente. O WER, Word Error Rate, non sei se é basicamente cantas palabras atina por porcentaje de errores dentro do... Sí. O sea, non sei os detalles, non sei como exactamente, pero é unha métrica de canto atina, basicamente, ¿no? Pero asumindo no que entendemos isto, o español falla 3 palabras de cada 100, o inglés falla 4 palabras de cada 100, o portugués 4 con 3 palabras de cada 100, e o galego está nun moi, a min pareceme que nun moi aceptable 15 palabras de cada 100 e está rodeado, o sea, superado inmediatamente polo chino e por diante do bosnio e o árabe, que claramente, salvo o bosnio, digamos que está o galego e o bosnio como idiomas pequenos, están aí rodeados do chino e o árabe como en cuanto á precisión. E bueno, sorprenderonme estes datos, e bueno, todo apunta que se o galego tuvese un pouco máis de corpus no training data, pois basicamente estaría entre o español e o portugués como para tantas outras cousas, ¿no? É máis coherencia normativa, porque cada un escribe o gallego como lle sale do nabo moitas veces. E o fala. Sí, ou coherencia bueno, sonora, chámale como queres, é dicir, si ao final o árabe, por exemplo, falando personas de medio mundo ou do mundo inteiro, en realidad. Sí, o árabe ten que ter por forza de variedade enorme, sí. E joder, non me compares o español de México, o de Argentina e o de Castilla. Quero dicir, sin embargo, ten un enorme número de errores. Sí, a mellor tamén ten que ver con isto de... Sí, estámoslo dicindo, pero en paralelo.
Pero estamos dicindo o mismo, pero eu estaba dicindo ao revés e cambiéme cando estabas falando tú, porque o que estaba dicindo era o contrario, que o gallego ao mellor estaba particularmente ben con non ter moitos exemplos ou non estar moi entrenado nel o algoritmo, porque ao ser un idioma falado por pouca xente que está moi cerca, ao final non hai moita variedade como se chama? Moita variedade tonal, digamos, de acentos ou de tal. Ao final é unha cousa como moi coherente para o algoritmo, se o entende. Mentres que, por exemplo, o árabe pues, sería un idioma moito máis complicado, con moita máis variedade. Esa é un pouco a miña cuñadada do día. Pero tú xa estás dicindo que o mellor é o castellano, que evidentemente é un dos idiomas máis entendidos do mundo, con lo cual... Bueno, pues entonces, o primeiro que lle pasei, isto para empezar, bueno, detalles que eu xa vira cando estuve probando tamén o Stable Diffusion, que algún día enseñareivos algo, ou algún día mostraremos á audiencia, ou se algún día recuperamos o de facer os vídeos en YouTube, igual utilizo algunha desas cousas, no, porque no, que é gratis. Unha das cousas que ocorre que se tes unha tarjeta gráfica boa, estas cousas funcionan moi ben, se non, se teslle que pedir que tiro da CPU, e vai todo bastante máis lento. Entonces, o primeiro que intentei foi con estes clips que sacamos a veces para o Instagram, que moitas gracias Rama aí por sacar eso, por certo. Entonces, vou vos ler aquí e vou facer énfasis nos erros, claramente, que pillou o algoritmo, vale? Con estes 3 clips que utilicei, vale? Tenen un neoluxismo que chama desfrangullos aos podcast que eu iso estou moi en contro. Me nego profundamente. Me nego un castellano a joder máis. As palabras en general da internet galega non me gustan nada. O chuza, o menéame, todos espes... Bueno, menéame non era mellor, verdad? Non era mellor. Sí, o gusta, me ves. Pero é a excepción. É nun abuso, pero o gusta. Esa tolera. Aquí, a verdad que dixemos que funcionaba bastante ben, pero a verdad que cando o leo isto non funciona moi ben, porque o último, o que non pillou claramente é o dos chíos. Falamos, a palabra que estaba máis razonable era que decía Rama, o do chío tolero, pero aí confundiu con é un abuso. Con sí, coma, o. Claro. No, confundiu chío si me gusta e puxo sí, coma, o gusta. É verdad que unha cousa que algún día, se algún día de verdad utilizásemos eso para transcribir, vai todo saber por qué, basicamente se nos aburrimos, porque tampouco sei que utilidade podo ter isto, habería que sacar isto por cada unha das pistas que temos, porque claro, eu creo que tamén se lía cando estamos falando de distintas personas, que ten sentido, ¿no? Sí. A ver, creo, leevos a seguinte. Tamén son clips que non sei se os sacamos, pero bueno, imos controlando o Rama se nos vai momento de tempo. Vamos, eu diría, se nos vai de tempo, eu cortaría o de Batman. O de Batman, isto está elipsis, no. Sí. Inciso, o de Batman é correcto, isto non foi unha cousa que non estuveramos dicindo. Cerro inciso. Se queredes ou metelo aquí, non sei de que estades falando. Despois conto. Se queredes, ou metelo aquí ou facermos conto a segunda parte. Se, non sei hasta que punto, pero bueno, facemos las boards. Vas dicir o que decimos sempre, de decir que non temos contenido suficiente. Correcto. As tradicións están para cumprírsela. Eu non creo que nos dé pa buit. Pero bueno, facemos las boards. Moi bien, entonces perfecto, porque entonces vamos con todo. Este hasta resulta bastante gracioso, porque estas buit non sei moi ben onde quería ir. Pero hai que decir aquí, para digamos, para darlle un pouco máis de confianza a isto, é que isto ríamonos entre medias, vale? Para que non escoitara o audio. En calquer caso, direi que creo que é bastante, eu diría que é bastante digno, e teño a seguinte tarea que teño facer é, por curiosidade, intentar comprobar a ver que tal funciona se lle pido especificamente que detecte isto como español ou como portugués, a ver se funciona mellor que con galego, que eso sería outro punto interesante. Bueno, vou vos ler a terceira, ainda que despois cando editemos igual corto se queda repetitivo, pero corto este Batman, último sí. Vou ler esta despois conto cho de Batman. De podgalego realmente non teño, non escoitei nada.
nada máis que o das gomas plenas. Isto é gomas plenas. Pero nin xes entrei na web de Podgalego. Estou meténdome nun club, digamos, como puro estilo de Groucho Marx. Que si me merece ese club non me interesa. El que non me merece, bueno, en fin. Este colleuno estupendamente, menos o das Womansplainers, que lle chamou Gomas Plenas. A ver, entendible, sí. Que diréis que é un nombre buenísimo. Diréis que é un nombre buenísimo o das Gomas Plenas. Eu, se fose, o sea, se nos estuveran escoitando, pareceme que debería ser unha broma interna, pero bueno, creo como que non nos escoitan, pois quedará así, pero diríos que me parece brillante. O resultado faino bastante. Eu diría que, en general, faino bastante ben, considerando que nos está indo 3 personas, que nos entremetemos un cos outros, que nos rimos, e eu, a verdad que quedeime sorprendido para ben de como funciona isto. Ahora ben, por supuesto, isto é irrelevante, ¿no? Porque, digo eu, para que, ao final, supoño que a transcripción, ao final, isto é para, digamos, ao mellor para alguén que quixese facer un podcast que tamén teña vídeo e poñer subtítulos en YouTube, etcétera, etcétera. Pero, por outra parte, YouTube, creo que xa che pon os subtítulos automáticos. Bueno, non sei moi ben, pero, bueno, fíxeno. Que teña que facer entrevistas e que teña que... Unha das cousas, non? Das que máis se queixan os periodistas é que se fan unha entrevista de 1 hora, tiranse 5 horas facendo transcripción. Supoño que se lle lo automatizas hasta certo punto, sí. En vez de 5 horas era 1 hora e media de corregir erros. Digo eu, non sei. Sí, non sei. Bueno, non sei para que poderá ser, pero bueno, a realidade que, bueno, como todos sabemos, é verdad que é un tema que tampouco falamos aquí, pero creo que xa nos dá pereza porque todo o mundo está falando do Stable Diffusion, do ChatGPT e das cousas que salen moi a diario de avances de inteligencia artificial, esas cousas, pois, bueno, eu traigo vos esta de nicho que nos pega máis e vai un pouco máis ante da actualidade porque lle interesa a menos xente. E, bueno, pareceume interesante. Tamén xa vos digo, utilicei no capítulo completo no meu ordenador, pedindo especificamente con GPUs, sin GPUs, porque creo que non me chegaba a memoria, levoulle varias horas. O sea, leva a máquina a entendernos. Parece que nos ten que escoitar directamente. A hora que pasamos falando, o bicho ten que pasar. Empezou desde o principio para pillar todas as plumas internas. Entonces, exacto, eso claro, foi. Exacto. Eso bueno, que pues pasou. Un saludo a todas as IAs que nos estén escoitando. Un saludo a todas que nos estén indizando para salir nos buscadores. Bueno, pues se queres, Noé, o de Batman, o do Batman foi un capítulo de 99PI que creo que non chegamos a falar del, que nos gustara a Rama e a min polo menos, The Batman and the Bridge Builder. Sí. Que sí. Era un episodio que igual tamén escoitaches ti, non é, verdad? Sí, eu tamén escoitei entrevistas por separado do biólogo, zoólogo, que seña, en Ologis, por cierto, outro podcast que teño recomendado neste podcast. Sí. Sin máis, tampouco me acordo do capítulo ahora mismo, soname campanas, pero sí. Sí. Ahora que eu penso, eu creo que de feito chegámoslo a mencionar, o chegueino eu mencionar nunha ocasión que me facía feliz que me fixera eu socio do grupo naturalista Habitat e fora de paseo con eles. Enseñáronos un sitio donde había cruxas debaixo dun puente da autopista. Creo que vos lo mencionei porque me recordou o episodio. Non sei se recordades ou estou inventando, bueno, eso pasou, pero non sei se... No, eso soname de que o escoitei, sí. Pois eso. Pois nada, eso foi a gallada que fixen. Non hai moito en Radio Ambulante tamén saliu un capítulo sobre un naturalista especializado en murciélagos. Sí, eu tamén o escoitei, tamén me gustou. Sí, que os tiña na súa casa, sí, e que lles daba sangre, cousas desas bastante creepy, a verdad. Parece moi... A ver, a min non me dá, pero sei que hai xente que escoitar esas cousas lles dá bastante grima. A mí non. Sí, vale. Podría estar comendo, escoitando ese podcast con tranquilidade ou
E máis, podría estar cagando e tampouco escoitando ese podcast, que sería máis probable o mellor, tampouco me estaría dando problema nin imaginar os vampiros no meu baño tampouco. Pero hai xente que claramente creo que sí que esas cousas coa sangre hai xente moi aprensiva, penso eu. Bueno, fair enough. Sí. Postos a ser aprensivo con algo razonable que ser coa sangre, non? É a cousa que máis claramente, se a ves por fora do corpo, está mal. Exacto. Bueno, pois eso é o que vos traía. Non sei se de feito enchín máis cacho do que tiñamos, e non sei cal, creo que isto pilleivos un pouco de sorpresa, bueno, non sei se de sorpresa, pero enchín huecos que igual non tocaban. No, está ben. Pareceume efectivamente o que dices tú, que está millor do que me esperaba. De feito, millor do que esperaba que estuvese, porque o gracioso sería que se tuvese confundido estrepitosamente e que non tuvese sentido, que fose hilarante e demais, e dentro do que cabe, pois, confúndese. Evidentemente non sabe decir con mansplainers, ou non sabe transcribir con mansplainers, pero é unha cousa bastante ben, non? Pedestre, sin máis. Sí. Que por outra parte supoño que o resultado creo que é bastante bueno, digamos, hasta o punto de que, quero dicir, isto argalleino polo podcast, pero onte estuve mandando mails no meu traballo para buscarlle utilidade para buscarlle, para a xente que lle pode interesar que faigamos estas cousas por temas de, podemos imaginar, no? Grabacións de cursos vellos de que teñamos no pasado e que se queran poñer subtítulos para, claro, nosotros non poñemos os cursos directamente en YouTube, os cursos do software que temos non os poñemos en YouTube directamente, non? Hai cousas en YouTube, pero cursos completos non os temos aló. Entón, calquer tipo de cousa de grabación e tal e cual, transcripción, eu penso que é máis que útil se o tes ti aloxado, como sacas os subtítulos, esas cousas. Pois non sei se a opción hasta ahora era pagarlle a alguén, pero que me paguen a mí, que yo lo faigo gratis, como quen di, ¿no? Xa vos digo que estuve lendo, era en inglés, por supuesto, neste caso, inglés dun italiano, estuve lendo así por encima, e o resultado é bastante bon. Mellor que aquí en galego, diría, pero tamén é verdad que unha persona sola, falando máis, seguramente máis despaciño, sin rirse, sí. O sea, o resultado é bueno, diría. Non sei, supoño que as expectativas con estas cousas a verdade que cambian moi rápido, seguramente, ¿no? Porque o que nosotros ahora nos ve aquí sorprendente, igual dentro de 5 anos, que sei, xente máis joven, cando acabemos de editarlo. Claro, quero dicir, eu penso que nestas cousas as expectativas cambian moi rápido con todos estos saltos, ¿no? Eu que sei, seguramente penso nos meus primos pequenos en un par de anos terán totalmente normalizado as cousas do chat GPT, do que fai o Bing, e o Stable Diffusion, esas cousas teranlas totalmente normalizadas, como cando, eu que sei, ao mellor aí nosotros 4 anos isto nos parecía ciencia ficción. Non sei canto levamos convivindo co Stable Diffusion ou co Dalle ou estas cousas, son meses. Isto é unha cousa de 2023 e agora ontes saliu unha versión nova de Stable Diffusion, creo que é a 5, que xa fai o sea, xa dibuxa ben as mãos, que en teoría era como a tabla de salvación. Era o Midjourney, creo, o que saliu. Ah, sí, correcto, sí, o Midjourney 5. Bueno, que era evidente que iba a acabar pasando, non tiña moita posibilidade sí, de que fose tan fácil distinguir un dibujo de unha IA de unha persona simplemente coas maus. Acabaría pasando, non? Bueno, es que xa está normalizado, xa non existe. Eu xa vin cando publiquemos isto xa será habitual, pero eu xa levo visto ofertas de traballo buscando ingenieros de peticiones, que dicir xente que está especializada en generar prompts adecuados para interactuar cas inteligencias artificiales. Prompt engineer. A donde che chegou? Que chegou? Chegou mail ou no LinkedIn ou que cosas? Vino en Twitter. Vale. Sí.
Eu pasei unha temporada que estuve facéndolle caso o que estuve en Reddit /Stable Diffusion e si tamén se comentaban cousas, tamén se vían cousas desas, a verdad. De todas maneiras, a verdad que isto, claro, é moi para o corto plazo, porque os prompts que funcionan, eu teño a sensación que os prompts que funcionen agora, esas cousas, ou as habilidades de... Sí, na próxima iteración hai que volver a empezar, claro. É todo, sabes, estamos como unha fase así temprana de... Eu xa vos digo, eu creo que xa vos contei. Os fixen os meus pinitos. Para que faga algo ben, pois hai que facer unha serie de de meterlle distintas matices á petición que na seguinte iteración xa o fará automáticamente. Sí, está claro. Eu xa vos contei que fixen os meus pinitos, a conclusión, cando os fixen por aí, que foi, bueno, eu creo que botei aí un cacho, sobre todo entre noviembre e xaneiro, despois deixeino un pouco así aparcado, noviembre e xaneiro noviembre de 2022, xaneiro de 2023, estuve aí probando co Stable Diffusion un punto non sei canto, e claro, nese momento claramente a conclusión para min é que sacar cousas bonitas non é para nada inmediato, e que había moita albañilería de o que lle preguntas e o que lle pos, e é moi difícil sacar un pouco a lógica entre comillado sempre, para sacar algo decente. O que pasou foi que nese tempo que estuve probando, o que me pareceu que era con eso dos prompts e tal e cual, que era bastante pouco agradecido, a menos que tuveses un caso moi concreto, estuveses intentando conseguir algo moi tal, simplemente por pasar o tempo. Era como moi caótico, difícil de interpretar o sistema de que prompts funcionaban, cales non, e encima además que xa vos digo que creo que se non tes unha GPU con unha memoria grande, ou polo menos eu co meu setup que tiña, pois pareceume que non era cousa era un pouco bastante lenta, entón ao final non era divertido, non era moi agradecido, e funo deixando, a verdade. Así que igual en algún momento que teña logo unha outra curiosidade, pois bueno, pues igual volvo a recuperalo, pero bueno, quedou ali e fai unhas cuantas semanas ou casi 2 meses que non seguín co rollo do Stable Diffusion. Pues xa vedes que casoume máis interés isto de transcribir que seguir con eso. O de transcribir parece que con mellores resultados, ou con mellores resultados en relación ao traballo que claro, supón. É que non, o sea, non tuven que pelear, tuven que, bueno, a ver, hai que instalar a couso, que bueno, que requiere de comillas, ou bueno, tal como o fixen eu, requiere pues ter o Python instalado, coa versión correcta, esas cousas, crearse un, bueno, non requiere ser informático, pero digamos, requiere ser un pouco friki do asunto, ou de ter cacharreado previamente, senón, aunque bueno, seguro que hai tutoriales por aí para facer as cousas, como a un loro, digamos, é fácil seguir as instruccións, porque hoxendía telas, non? Sin maior problema, ou conseguir que funcione. Se non pedes a ChatGPT, non che me fío moito de que funcione, de que che dé este detalle, a verdad, na miña experiencia, pero bueno. No, o problema é que cho dá, pero que sabes de... Sí, a ver, bueno, se funciona para que isto, no, ao final eu mismo diría que para instalar estas cousas no meu ordenador fixen moitas cousas tirando de cousas que estaban por aí generadas en internet directamente, copy-paste, se funciona, pois non lle dou máis voltas, no? Que bueno, é un uso moi típico do ChatGPT, no? Pues, se consigue, se che tira, pois pa diante, no? Pero bueno, neste caso, como decía Rama, o Whisper funciona máis que ben sin tampouco ter moito que pelea. Outra, xa vos conto, xa que estou, algún día igual vos podo traer un exemplo, de feito algunha vez tuve pensado mostrárvolo, unha inteligencia artificial que lle oín por primeira vez falar a Jaime Altozano dela, para separar pistas de cancións, para separar pois, a pista das guitarras, a pista das voces, esas cousas que, se queredes podedes dicir, é unha cousa para fabricar cancións para karaoke, se queredes, non? Porque separache as pistas e se queres, pois mételo na Audacity, quitas ya de voz e cantas ti, se queres, como quen di, non? Esa cheguei a probar tamén. A verdad que, unha vez máis, o resultado no seu momento pareceume sorprendente, unha vez máis, como decíamos antes, igual agora pasamos a outra persona
en 2023, 2 anos despois, e di, non me sorprende en absoluto, non? No seu momento, xa os digo, acabei ali, bueno, porque lle sigo cousas a Jaime Altozano, pero chegar en algún momento a intentar buscar a ver se había algo que nos separase as pistas das nosas voces. Sí, esa era a miña idea, non? Creo, sí. Sí, pero non cheguei a nada, pero vamos, busquei por aí papers de speech recognition e cousas desas e tal e cual. A miña idea era de, claro, os episodios máis recientes que temos, pues temos as pistas separadas, non? Era como decir, pues igual se utilizamos eso de entrenamiento e despois mezclo as pistas, non? Xa temos o input e o output, digamos, e o entreno con eso, cos episodios novos, igual sirve para ir aos episodios vellos, que só tiñamos unha pista do audio dos 3 e separar as nosas voces. Pero que eso quedou en nada, porque era, vamos, non atopei nada que me fixese o traballo e lógicamente eu non me vou a poñer a programar para facer isto, non? Que xa cacharreo bastante con isto, pero eso xa era outro nivel. E despois o que recordo do vídeo de Jaime Altozano, que mellor xa sacou algo máis falando do tema desde o que lle vin eu, pero o que recordo era que basicamente era impresionante a capacidade que tiña de facelo, pero as pistas non quedaban limpias en absoluto. Entraba a voz na suposta pista de guitarra, había pistas que eran como cousas mezcladas porque non acababa de reconocer o que era, entonces era todo un pouco... Direivos como todo, non é? Cando isto o contou Jaime no vídeo, é verdad, o sea, perfecto, non era o resultado. Xa saliu unha novia versión. Eu provei as dúas. Eu provei cando Jaime fixo o vídeo e provei pois cando saliu a seguinte gran versión maior ou algo así, pois non sei se sería do 1.6 canto e despois provei o 2. Non é fiable o este. Chámase Demux, por certo. Demux podese buscar en GitHub se queredes, por Demux enténdese, atópase. E esa segunda versión era visiblemente mellor, incluso para un ollo como o meu, que non son músico, nin teño a máis mínima formación musical, nin oído, hasta vos direi. Pero notábase que iba mellorando o conto. Sigue sin ser perfecto, pero o resultado era, eu diría que significativamente mellor para as cancións que eu provei cancións pop que saquei do Spotify e listo. Esa foi a miña idea. A todo isto, eso quixeno usar, pero igual algún día se consigo. Se recordades, fai nun episodio, unha cousa que intentei facer era pregunteivos, porque eu quería estuve escoitando editors e contáramos que había un disco que recopilatorio que me parece que me sonaba máis lento. Quería sacarlle os BPMs numéricamente, sin... basicamente os meus colegas músicos o que me dixeran foi por que? Non, digo cho eu, pero eso claramente non era algo o que eu buscaba. E teño aí pendiente todavía. Penso que sería máis fácil seguramente, unha vez máis, información musical, que primeiro pasándolle primeiro separando as pistas, pois coa parte da percusión, penso eu, será moito máis fácil sacar os BPMs ou dos instrumentos, ou non todo mezclado, ou desde logo, non? Pensei que incluso ainda que houvese un algoritmo numérico para sacar o ritmo, pois que primeiro separando as pistas funcionaría mellor. Pero bueno, é unha cousa que teño a medias, eu que sei, se algún día volo traigo aquí. A verdade é que, joder, as cousas que tú tes a medias e as cousas que teño a medias moi distintas son, eu non sei, probablemente meu primo este no medio entre os dous, pero eu teño a medias, teño que, sabes, ir ao banco a abrir unha conta ao cativo e levo 5 meses para eso e tú de alguna maneira contas os BPMs a un disco de editors. Bueno, o sea, non llos conto, eso son cousas a medias que teño desde fai 2 anos, non é? Eso está logo vendendo como se eu tuvese algún tipo de avance. Ou utilizas o Stable Diffusion ou tal, eu o Stable Diffusion miro para ele e digo, joder, a xente o que fai. Esta juventude agora. Eu realmente veño a facer aquí, non é? Moito, como se di, traer o... manifestar cousas, non?
Non me sale a palabra, pero iba a decir, como que non todo é tan fácil como parece, nin todo é tan maravilloso como igual se pode ver aí isto. Despois, cando te pos a maxia non fai. Por moito que eso que se diga, ¿no? Que cualquier tecnología llevada hasta cierto punto é equivalente ao final a maxia, ¿no? De cara a explicar como funciona. Non sei como é a cita, seguro que hai escoitades por aí algún momento. Sí, cualquier tecnología suficientemente avanzada... Sí. Bueno, sí, tampouco sei cal é. É indistinguible da maxia ou algo así. Bueno, pero o que eu veño a traer aquí que non é, de momento, polo menos non é tanta cousa. Non é fact-checking o que estaba o que estaba buscando. Eloi, o que tú estabas buscando é como o que no seu día decía Javier Crae, que non todo va a ser follar. Así foi, bueno, esa foi a experiencia últimamente con esas cousas e as cousas que están a medias, e igual algún día traemos no podcast según cadre, se avanzan ou se non se quedan aí no isto. Pero a min gústame isto porque é o que che digo, a min aterrizasme as cousas, é dicir, eu oigo falar en Twitter de Stable Diffusion ou de Dalle, chamolle Dalle porque non oín falar del, é dicir, eu leíno un montón de veces en Twitter, entonces como se lee Dalle, pues eu leo Dalle. A pouco que falan moito en Coffee Break, por exemplo, entonces, a ver, é un xogo de palabras con Dalí, obviamente, pero tú di Dalle si queres. É un xogo de palabras ten sentido en gallego, como aparcar, evidentemente. En gallego o xogo de palabras funciona mellor con Dalle. Dalle. Pois eso, que oigo ou leo tal, estas cousas están no aire, fálase delas. E incluso chega un momento, porque o que ten Twitter é que nunca venen solas, e nunca oes a alguén que diga, oye, provei este chisme, é curioso, e xa está. O día seguinte xa aparece o discurso alrededor de si este chisme vai quitar traballo aos artistas. Este chisme foi feito dunha maneira pouco ética porque foi aproveitando traballos con láminas ou dibuxos con copyright e a naide lles pagou aos generadores, aos dibujantes. Os dibujos generados por Dalle ou por Stable Diffusion ou por Midjourney non tenen dereitos de autor porque non foron de alguna maneira pola historia aquela da foto do mono da Wikipedia, que non acabo de entender moi ben que ten que ver unha cousa coa outra, pero porque non teño nin idea de leyes de copyright americanas, pero teño como o batiburrillo do discurso xerado alrededor do tal, e eres a primeira persona. Bueno, non eres a primeira persona, porque meu primo, o ChatGPT, tamén estuvo xugueteando con el, pero, quer dicir, si non, eu non tería ningún tipo de experiencia de segunda persona de alguén que o teño utilizado. De momento, porque estas cousas empezarán a estar... Ao final a clave, penso, supoño, desto empezará a estar integrado noutros sitios, ao final, noutros sitios que utilizamos a diario, non haberá que ir a GitHub e instalarse cousas, ese é o conto, non? A ver, ao final ChatGPT é muchísimo máis sencillo que todo eso, porque directamente entrar nunha web, sí, registrarte e empezar a fuchicar xa. De feito, xente que non diría eu que é especialmente tequi, vinlle, bueno, de feito usámoslo no traballo para a partir de 4 ou 5 criterios que lle dimos que nos generara un texto para facer básicamente para pedir ofertas para que nos fixeran unhas catas e unhos sondeos nun terreno. Que tal os foi? Bueno, a ver, básicamente dixemos, sí, usamos, non o usei, usou nun compañeiro e dice que sí que colleu uns cuantos párrafos que lle valeron perfectamente. Pero ao final sustituiu o traballo que iba a facer por facer un traballo máis, o sea, fixo máis eficiente, digamos, o seu traballo, ou simplemente sí, fixo. Non foi simplemente por curiosidade porque, de digamos,
No, foi en plan, joder, esto dame como redacto esto para que quede medianamente claro e non sei que tal. Pues, oye, GPT, redáctame esto, pues facendo... Hai que pedir que nos fagan esto, fixo, basicamente. Eu no traballo utilizámoslo... Eu estuve probando, pensando esas cousas, pero realmente as cousas a que yo pedí no traballo nada foi realmente útil ao final. Entonces, bueno, xa nin parece na vera que o mencione, pero sí que hai unha interesante, e é que o rapaz máis joven que traballa con nosotros, de feito, ocorreuselle unha cousa, probou, no? E bueno, non sei se tomamos medidas hasta ahora, pero, claro, é un pouco eu penso un pouco a clave de todo isto, no? Isto, cando non hai para as cousas que non teñen unha resposta completamente certa, ou que un pouco máis... Isto é para o que funcionan ben estas a día de hoxe, ¿no? Estas inteligencias de alguma maneira, ¿no? Pois, como decía Rama, para pedir un mail que isto, pois non hai unha resposta perfecta. Se me pides a min, escribo unha cousa, ti escribes outra, entón así, pois máis ou menos tira, ¿no? Se non hai unha certeza. E o rapaz o que se lle ocurriu é vamoslle pedir nombres de empresas que utilicen un software que sabemos que é equivalente, pero que digamos que competencia dos nosos. Vale? Entonces dicimos, oye, dinos empresas de España que utilicen software X. Que nos deu? Deunos cousas, son ciertas. Dixemos algo... Sí, dixenos cousas. No, cousas dice, pero sabedes que señan verdad? No, pero que máis dá? Se non son verdad, pois igual que o comercial va a ir a... Sabes, é un sitio, digamos, de momento, pois non, o único que perdes é, entre comillas, é comercial, se emociona demasiado. O que vos dixo son empresas do sector que non tiñades controladas. Ainda que non seña certo que utilizan programas de competencia ou non. Digamos, a ver, conto vos a historia se queredes con máis detalle, ¿no? Digamos, hai un software que, bueno, un lenguaje de programación que se chama SAS. SAS, que é como un lenguaje histórico para programación estadística ou programación ou cálculo estadístico en xeral, esas cousas, ¿no? O que agora todo é data science, esas cousas, pois nos 90 pois xa había cousiñas, ¿no? Para facer cousas estadísticas e tal, ¿no? E sobre todo utilizábano naquel momento seguramente empresas máis grandes, bancos, sobre todo bancos realmente, bancas, seguros, pero tamén hai outras empresas, ¿no? E o que pasou é que Alter en algún momento comprou unha empresa que fai basicamente un código que digamos que é equivalente a SAS, vale? Ten o seu propio compilador, como quen di, pero se lle metes código SAS, pois funciona. E dá como que di o mismo resultado, ¿no? De feito hasta se queredes historias do asunto, está casi anecdótico porque houve unha batalla legal bastante importante. Bueno, Altera, a empresa para que traballo comprou a empresa mentres estaba no litigio e despois saliulle ben porque ganou. Pero bueno, estos xa son detalles que non vai moi ao conto. Entón, que pasa que lle deu? Pois cando lle preguntou que empresas usan SAS, salíronlle bancos e empresas sector bancassurance, basicamente. Sí, bancassurance, perdón, que non conocía o shipping das dúas estas. No, tamén lle saliu algunha, non me acordo, pero saliu algunha outra empresa grande típica española, que sei, o mellor Telefónica ou cousas desas, que non é descabellado. Igual tamén se nos ocurría a nosotros, pero se sacásemos a lista, non había ningunha empresa entre comillas que non conocéramos. Pero eran empresas que algunhas pois, eu que sei, pois tiñamos a idea de que probablemente sí, e outras sorprendeunos o que nos deu. Ímolo utilizar? Pois probablemente se atopamos un contacto desa empresa, pois utilizaremoslo e iremos a ver se conseguimos a preguntar, ¿no? Pero, entonces, é moi incierto se ao final todo isto é positivo para a empresa ou non, porque imos perder tempo. Estános dirigindo a inteligencia a un sitio no que vai ser un camiño sin frutos. Pois non sei, pero bueno, non é moi diferente que o traballo que o fai comercial, digamos, chupando un dedo, sacando pola ventá a ver se consigue contactos noutros sitios, non? Xa vos contarei seguramente offline se nos fixemos ricos porque fomos vender o software no nas empresas grandes do Bank Insurance.
Pois, what's making you happy, rapaces? Tedes algo vosotros? Así a man? Eu podería falar de algo, sí. Veña. Pois, nada, esta semana linme un libro que me molou bastante. Un cómic de como se chamaba? Frank Giroux e o guionista, Josep Oms e o dibuixante, que le chama El Ángelus. E que, bueno, é bastante curiosa a historia que contan. Céntrase na vida dun paisano que diagnostican unha enfermedade grave e nada máis salir do hospital era un tío que tiña unha vida moi anodina, o sea, sin ningunha preocupación, pero sin ningunha pasión nin nada. Pois o tío nada máis salir do hospital chega, métese nun museo, ve o Ángelus, que é un cuadro de Millet, bueno, e dalle como un ataque, basicamente. E ponse a investigar sobre o cuadro, ve pois que Dalí estuvera obsesionado con el no pasado tamén, e que fixera un montón de versiones. E bueno, e vai narrando como vai cambiando a vida do personaje, mentras paralelamente vai descubrindo cousas tanto sobre o cuadro como sobre o seu pasado, sobre as súas cousas da súa infancia que tiña reprimidas ou que nunca chegou a descubrir e que descubre agora con 40 e tantos anos. A verdade que moi curioso, moi ben enfiado todo o argumento, é moi estéticamente impresionante porque vai cambiando toda a tonalidade. Ao principio é un libro moi oscuro, moi gris, e despois, conforme vai evolucionando o paisano, pois vai ganando intereses, pasiones, pois cambia de vida, cada vez é máis colorido. O final acaba os libros sendo moito máis colorido, sí. Moi ben, a verdade que recoméndovolo. E recoméndovolo, bueno, se queredes deixo vos o libro cando nos vexamos, basicamente. Un dos múltiples libros que me... encima da mesa. Múltiples cómics, de feito, que me recomendache, que me ofreciche últimamente, además. A verdade que últimamente estou por lendo bastante, ¿no? Vamos, poñendo a gafa de pasta bastante banda deseñada. Oh, carajo. Vale, pois eu teño unha recomendación / felicidade ou que seña, que tamén é banda deseñada, así que podo vola colgar aquí a recomendación do meu primo. De feito son dúas cousas, pero empezo polo cómic. Fai posiblemente uns 3 anos empecé a patronear, a pagar de Patreon a unha animadora que se chama Sarah Iris, unha animadora canadiense que vive en Inglaterra, que está preparando unha traducción, unha adaptación, é a palabra que busco, que está preparando unha adaptación ao cómic de un dos meus libros favoritos, que é O peor viaxe do mundo, de A Flecha de Garra, un libro sobre a crónica, digamos, crónica canónica da expedición de Scott ao Polo Sur. Despois de 3 anos seguindo daquela maneira, porque realmente as actualizacións en Patreon nunca as acabo de escoitar, nunca as acabo de ler con moito interés, pero bueno, estaba aí, chegábanme correos cada mes ou o que seña, e finalmente acabei comprando o libro, chegoume agora en Nadal deste ano, decir, xa levo uns meses, xa o lein fai uns meses, pero bueno, eso, é un cómic moi bonito, moi estilo clásico occidental, moi ben dibuixado. En principio só é o primeiro tomo do que probablemente serán uns 3, supoño, da adaptación. E tamén moi recomendable, moi bonito, moi clásicamente bonito. É que non sei como decir, non paro de repetir bonito, non teño
o vocabulario suficiente para explicar eso, que é como un estilo tradicional de dibuxos animados, de cómic antiguo, elegante, moi ben dibuxado. De cómic estilo europeo ou estilo americano? Sí, estilo europeo, un cómic estilo europeo, que lle chamei occidental, no, estilo europeo, sí. Tonos así pasteles apagados, medio melancólico, moi bonito, moi ben dibuxado. A verdade é que a muller dibuxa moi ben. Non sei hasta que punto alguén como a Javier, por exemplo, lle interesaría, porque, bueno, gustame moito o libro, tuve unha época de obsesión con Cherry Garrard e coa expedición de Scott, entonces o que me conta son antigos conocidos, digamos, ou antigos amigos, estou nos vendo por primeira vez, como quen dice, entonces como que me fai ilusión, non sei se chegas desde fora exactamente, si che gustaría, sabendo sobre todo que é o primeiro tomo dunha serie que acaba pues un pouco na nada, logo acaba antes de empezar, non sei se tanto como recomendar ou como si queres prestocho, pero de momento tenme moi boa pinta, puxome feliz cando me chegou, puxome feliz leelo, e despois de leelo o cómic en sí hai casi tanto de notas ao pé, referencias a artículos e demais ao final, casi probablemente seña máis eso que de longitude do cómic original. Entonces despois de ler eso, pois vino a repasar mirando en todas as referencias en cada dibuixo, disfrutei moito. Unha segunda comentario a raíz desto é que todos os protagonistas deste libro, non siquiera son os protagonistas, dos personaxes secundarios deste libro tiñan que probablemente seña unha relación homosexual, visto coas gafas de hoxe, coas gafas de pasta ou chamalle como queiras desde hoxe, probablemente os resumiríamos como eran homosexuales, enamoráronse no Polo Sur, despois tuveron unha relación corta, intensa, polo que parece bastante bonita, utilizando as expresións ou as cartas que se dirixían ou o que escribían no seu diario, pois ao final parece que todo acaba tintando como de unha camaradería masculina que non acaba de ser romántica, nin acaba de ser, pero está tan cerca que é difícil de saber en que punto se quedan, digamos, ou hasta como de próximos son. Bueno, en fin, lín un artículo sobre eles que me gustaría podervos recomendar, pero a verdade é que agora mesmo non son capaz de encontralo, pero que poñeremos para que seña máis facilmente encontrable. Pareceu unha historia moi bonita, co caveat, cal é a palabra española, por Dios? Coa particularidade, coas matices de non saber cal é realmente a relación que tiña, hasta que punto está a escritora proyectando unha relación moderna no que non era unha relación homosexual actual, no que non era máis que unha camaradería, hermandade entre dous mariños ingleses perfectamente victorianos nas súas formas. Non sei, gústame a historia porque me parece bonita, tanto sea unha amistad tipo Aubrey Maturin como se é realmente unha historia de amor sin máis complicacións. O feito de ese non saber resúltame curioso, dalle un punto máis de interés ao asunto, que me parece moi ben escrito o artículo. Bueno, xa volo pasarei. Eloi, tú tes algo que che... Pois, eu non teño nada moi específico, pero ei vos responder ao voso dicindo que nunca lín ningún cómic de adulto, digamos, nen banda deseñada tampouco, nin novela gráfica, nin novela gráfica,
Pero, isto a Rama xa lle comentei noutro círculo, comprei a principio deste ano, con todo cando se falou de todo isto de Sandman para Netflix, esas cousas, comprei casi pola curiosidade, había unha oferta desas do Amazon Kindle. Comprei de Sandman, pero para libro electrónico, e que ainda non lín en absoluto, teño aí, pero bueno, a curiosidade esa de creo que eso, a Rama xa lle enseñei un pouco como funcionaba, porque creo que no o vira, e dade a ver se cando o lea verei, xa vos contarei un pouco que tal a experiencia, digamos, de ler así en electrónico da banda deseñada. Comprei por unha oferta por curiosidade, porque basicamente como todo o mundo estaba falando eso, tiña impulsividade de máis a oferta, o capitalismo funcionou en min, e comprei e non volvín tocar máis que pola curiosidade de enseñarlo a xente, ¿no? De como funcionaba. Supoño que será o primeiro que lea, porque o que teño aí non sei se é unha boa elección ou non para meterme neste mundo, pero a realidad é que nunca me cadrou, ninguén mo trouxo adiante dos fociños como para que me metese. É curioso, eran así regalos, esas cousas, pero nunca, a verdad que é un libro moi de residencia universitaria, non? A mí dame esa sensación como un Pulp Fiction ou un Reservoir Dogs ou algo así, que ves esas películas e que lees Watchmen ou Sandman ou parece como unha desas cousas de 17 a 21 anos de estar descubrindo unha cultura nova, non sei. A mellor estou generalizando o que foi a miña experiencia. Eu penso que é moi típico, pero non sei a verdad. Non me cadrou, xa vos contarei algún día cando lea eso. E eu vos traer xa para terminar. A verdad que levo un par de meses así bastante liado entre cousas de traballo e tamén isto non será un secreto seguramente para cando este capítulo saia xa levarei casado unha temporada, pero os preparativos pois tamén me tiveron ocupado de alguma maneira, e esta semana volvín ter un pouquiño máis de tempo libre, terminei de editar o episodio, como xa soubestes, fixen a argallada esta que vos contei, e tamén fun entrenar desde fai moito tempo, que tamén me sentou moi ben, tanto mentalmente como físicamente, o cual me trae a un capítulo de 99PI que igual vosotros xa escoitastes, que foi o do baloncesto 6x6, que me parece unha historia moi boa, interesante, e, a baloncesto 6x6 de Iowa, sí, ou das rapazas, que xa vos poñeremos o episodio de 99PI nas notas do episodio. Direi que intentei yo comentar o entrenador como exercicio, sobre todo polo de non botar demasiado, que esa é a parte das reglas un pouco máis interesante. Direi que me contestou como sí, interesante, pero non me fixo caso, así que xa vos contarei tamén se consigo. Non querías baixar a defender, é verdade. A ver, eu creo, honestamente, Rama, creo que me poñerían a defender máis que a atacar, neste punto da miña vida. Creo que estaría máis ben para intentar roubar, ainda que fora un 3x3. Vosotros tedes probado algunha vez ou tedes xogado algunha vez a versión esta do baloncesto 6x6 de Iowa ten moitas particularidades, ten moi definido, digamos, o que sería o grupo de defensa do grupo de ataque, e os que están para defender non pasan ao campo dos que están para atacar, non se poden mover. Por primeira vez tuvo para min sentido o nombre das posicións americanas, o de guard e forward. Por primeira vez na miña vida ten sentido que guard é a garda, a que está defendendo, e forward é o que está diante, o que vai atacando. As posicións americanas é unha cousa que teño. Cando empezan a falar do frontcourt e o backcourt, eu sempre vexo ao revés. Entendo o que dicen, pero para min é ao revés. Para min o frontcourt debería ser o base. Porque... Pero perdona que te interrumpí. Que quitando esas particularidades, sí que hai unha versión, digamos, de que eu teño feito algunha vez en entrenamientos e demais, de non botar, non moverse coa pelota, simplemente que seña solo baloncesto de pasar e quedar parado e que todos os movimentos señan sin balón, digamos. Eso.
Eso sí que é unha versión que polo menos teño practicado. Entendo que vosotros Sí, máis ou menos. De feito, onte fixemos un cacho de con unha certa versión deso, pois coa restricción de pois eso, de votar menos porque non votar o valor. Mira como te digo, entón. No, pero xa, isto xa iba a facer antes de que eu yo contase, ¿no? Bueno, xa vos contarei se acabamos parecendo de Iowa. Pero bueno, un bon episodio en general. Sin a ninguén que lle guste se che gusta a IPI e baloncesto como nosotros tres, pues seguramente será ou solo unha das túas será unha historia interesante. E a realidade é que non consumín moito máis cousa para recomendar últimamente, por eso que vos dixen, por ese estar un pouco máis liado do normal, así que eu quédome con eso e coa volta esperemos un pouco a tranquilidade e vida un pouco normal e que me dé tempo a escoitar, ver máis cousas e argallar en general. Pois esperemos que sigan. E se queredes para terminar, que agora xa fora de tempo, porque me van a chamar para o das persianas, como xa vos dixen, que será o meu hard limit, podo vos enseñar o que fixen durante os momentos nos que a grabación nos estaba dando problemas, que foi preguntarlle á inteligencia esta que tal nos entendía se lles decía que estábamos falando en español e en portugués. Tedes curiosidade? Temos tempo, sí. Sí, adiante. Mentras non me chamen pola porta, que vos terei que deixar, temos tempo. Pois veña, aí vai. Entonces, vou recordarvos o que basicamente nos dicía. O que lle pedín foi o das Womansplainers, que creo que era o máis divertido, que en galego pillaba todo bastante ben, pero bueno, separaba pod galego en dúas palabras, pero bueno, eso xa é moito pedirlle, e era o que dicía, en vez de decir Womansplainers, di gomas plenas, vale? Pero vamos a ver en español que tal funciona. E di, o sea, de podgalego realmente no he escuchado nada más que otras chicas planas. Pero no he entrado en la web de Podgalego, que o pilla todo con unha palabra, ollo aí. Sí. Ni nada. Estoy metiéndome en un club, digamos, como el puro estilo de Groucho Marx. Si me merece ese club, no me interesa. Si me interesa, el que no me merece. Aí pillouse no es que non me merece, pero direi que o resultado tamén é bastante bueno. E se en vez de chicas, playas... Falo máis en castellano que en gallego. Eso pode ser unha conclusión, un corolario do asunto. Estamos lle dando moitas opcións ás womansplainers para cambiarse de nombre, non? De womansplainers a chicas players. Chicas playas. Vamos a últimas versións que en portugués, que foi o que lle pedín. Dice, de posh galego realmente non entendo nada. Nada máis que outras mulleres plainas. Mas nen entendo nada de posh galego, nen nada diso. Estoume metendo en un clube, digamos, do puro estilo de Groucho Marx. Se me merece ese clube, non me interesa. Se me interesa, é que non me merece. Non sei, Rama, que tal pensas que me saliu o acento o portugués falado, pero tamén funciona bastante ben, pilla todo bastante ben. Mulleres pleinas. Sí, queda aí para a audiencia. Realmente parece que entende woman e traduce, realmente. Sí, realmente parece que o que fai, non? Mira, non pensara, claro, non me dará conta. Y parece que en español tamén dice chicas. Idioma, sí. Sí, é imposible que de womansplainer saque chicas playas se non está entendendo woman traducindo. Bastante... Woman's playa, claro. Sí, pues nada. Pues ese foi o resultado. Rama, dirías que falamos máis español que portugués realmente, ¿no? Visto. No, bastante, o sea, a verdade que bastante, direi que fai bastante ben en galego, fai no bastante realmente ben. Cumpliu co porcentaje de error que dixo que iba a ter. Sí, digamos, incluso cambiando de idioma. Incluso cambiando de idioma. Ten un autodetector que non o utilicei, pero aí sería curioso para saber a ver que detecta. Que idioma pensa que estás falando. Que idioma pensa que estamos falando, pero iso xa quedará para outra. Aí, obviamente, pensará que estou falando nepalí e meterá un 40 e tantos % de error. Sí. Talugu tamén sacaba bastante mala nota, polo que o telugu, ou como se diga.
How's your money feeling? It's about to feel happier with a certificate from Happy Money's partner, Michigan State University Federal Credit Union. Elevate and increase your savings with 18-month terms and only a $500 minimum. And the happiest part? MSU FCU certificates yield 4.5% APY annual percentage yield. Now that's a happier side of money. Elevate your savings. Go to happymoney.com/MSUFCU. That's MSUFCU. Funds insured up to $250,000 by NCUA. The APY is accurate as of the 12/1/2023 dividend declaration date. Early withdrawal penalties do apply. Fees may reduce earnings on the account. Any monthly withdrawals or transfers reduce earnings.